A preocupación existente no seo da patronal noiesa e na veciñanza en xeral plásmase tamén nos datos analizados esta mañá na reunión da Xunta Local de Seguridade celebrada no Concello. Establecéndose unha comparativa no número de delitos de 2017 con respecto ao ano anterior, constátase un moderado incremento na criminalidade no Concello, centrada principalmente en delitos leves contra o patrimonio, fundamentalmente estafas bancarias por internet e apropiacións indebidas. Pola contra, e segundo estes propios datos, tamén se produciu un descenso en delitos moi graves, como os roubos con forza e a sustracción de vehículos. Na xuntanza tamén se analizou o repunte no último mes de roubos con forza, na súa maioría establecementos comerciais, fundamentalmente en horario nocturno. Unha das principais razóns que levaron o Executivo a convocar precisamente esta Xunta Local de Seguridade, debido á alarma social existente. Neste sentido, as forzas da orde deron a coñecer os resultados da Operación Manitas, que permitiu esclarecer a semana pasada boa parte destes actos delitivos. Esta operación rematou coa detención de 7 persoas, das que 3 permanecen aínda en prisión preventiva e outras 3 en liberdade vixiada, así como a recuperación de numerosos obxetos sustraídos. Na reunión desta mañá, tanto o alcalde Santiago Freire como o subdelegado do Goberno Jorge Atán agradeceron o traballo levado a cabo polos axentes da Garda Civil e destacaron tamén o elevado índice de efectividade policial. A vaga de roubos que nos últimos meses está a rexistrar Noia provocou tamén unha resposta airada dos grupos da oposición, ao entender que debera producirse un incremento da vixilancia nas rúas. Neste sentido, culpan en parte ao propio equipo de goberno de falla de previsión, o non ter cuberto con anterioridade as prazas actualmente vacantes na policía local. Esta situación ven dada por falta de previsión por parte do actual goberno de non haber previsto a convocatoria das plazas da policía local no momento en que entraron. Eles xustifican de que solo levan 2 anos. Levan 2 anos máis 8 meses que estiveron na oposición, onde tiveron tempo máis que suficiente para saber das carencias do corpo da policía local. Nos o que facemos é recoller precisamente esa inquedanza que están tendo os nosos veciños e veciñas froito dos roubos que se están producindo. Ese é un feito innegable. E, dende logo, como xa lle dixemos o concelleiro responsable, non soubo cumplir con ese papel cando precisamente nunha situación de alerta na que se estaban producindo unha serie de roubos, un pico delictivo, pois non soubo trasladar correctamente esta sensación de seguridade que é un dos papéis máis fundamentais que ten a administración local. O aumento no número de efectivos da plantilla da Policía Local permitiría ao Concello poder volver a recuperar as quendas de noite dos axentes, o que provocaría tamén, segundo eles, un efecto disuasorio nos delincuentes. Nós apostábamos en que o Departamento de Secretaría traballe intensamente estes días para quitar as prazas da Policía Local e as saquemos antes que saque a Xunta de Galicia. Eles sempre están co argumento de se houvese Policía Local non habría roubos igual. O que estamos vendo é que xustamente cando non hai quenda da Policía Local é cando se producen os roubos en Noia, porque a Policía Local fai un efecto disuasorio con respecto aos distintos ladróns que pretenden pois entrar dun xeito ilícito en negocios e comercios da nosa vila.